unha incógnita é que puidese ser estudado e incluso cos avances da tecnoloxía reproducido artificialmente. Por sorte para nós. Mira, escoita, mira que potencia, mira que potencia. Unha cousa tola. Bum, bum, bum. 100.000 veces ao día. Cantas veces? 100.000 veces ao día. Cando está María cerca, máis. Bueno, Iso ven sendo 35 millóns de palpitacións ao ano e 2.500 millóns de veces ao longo da vida, dependendo do longa que sea a vida. Isto implica 1 millón de barrís de sangre bombeados ao ano. Igual, oides aí, con o micrófono aquí cerca. Non é preciso, Jorge, non é preciso. Presento xa os nosos dous concursantes doxe. A Luís a coñecen, Luís ven da Coruña, é administrativo. E que faz para procurar ter un corazón así saudable? Faz algún tipo de actividade deportiva? Pouca cosa. Ando moito e pouco Andar? máis. Sí, andar. Andar é unha das actividades máis recomendadas porque tamén din que facer exercicio en exceso tamén é malo. Tampouco é bo. Bueno, preséntanos ao teu compañeiro hoxe. Se llama Rubén, ven de Burela e é empresario hosteleiro. Empresario hosteleiro de Burela. Sí. Se quer ir a un sitio que non sexa o Atrezo ou a Bodeguilla, que ando vou sempre, a que sitio me recomendas? Pois mira, ahora mesmo estou nun novo proxecto que abrirei máis ou menos o mes que ven, que se vai chamar O Traste. O Traste. Porque de pequeno era moi traste, entón... Sí. E para o corazón que facemos? Algúna actividade deportiva ou algo? Sí, bueno, practico pádel asiduamente 3-4 veces a semana. Está agora moi de moda, non? Que botas máis tempo na pista de pádel ou logo de acabar o partido cos colegas? Porque aí é onde un mide a efectividade do deporte. Un pouco de todo. Penso que hai tempo para todo. Hai tempo para todo, non? Pois poñémonos a botar números. Primeira proba do día. 7, 8, 50, 2, 6, 1. Buscamos o 239. Tempo. Rubén. 2,40. Luís. 2,41. Imos polo 2,40, Rubén. 6 menos 1, 5. Por 50, 250. Por outra banda, 8 máis 2, 10. 250 menos 10, 240. Rubén e máis eu temos unha historia que despois podemos contar. Bueno, empezou ben, 6 menos un 5. E 5 por 50, 250. Pero aquí hai que coller calma, facer que o corazón latese máis lento e non caer no erro no que caíu el. E como non fai falta falla un 11, 8 entre 2, 4, máis 7, 11, e 2,50 menos 11, 2,39. É que Rubén eu teño un corazón... Bueno. María, ti que escotache o meu corazón, onde dirías que está? No lado esquerdo, no lado dereito, no medio? Ocúpache todo. Bueno, pues, ainda que parece que está para este lado, está no medio. Pero, como ocorre con todas as partes da anatomía, os homes temos tamén partes que, ainda que están no medio, caen un pouco para o lado. Máis para o lado esquerdo que para o lado dereito, por Ti certo. cargas para a dereita. Sí. Pois o corazón tamén ten, digamos, un músculo que cae un pouco máis para o esquerdo, por iso dá a sensación de que cae para o esquerdo. Pero en realidad está no medio dos pulmóns. Moi ben. 6 puntos que sobran marcador de Rubén. Primeira de letras. Consoante. T, Consoante. H, Vogal. E, Consoante. M, Vogal. I, Consoante. P. Vogal. A, Consoante. S, Vogal. A, tempo.
Luís, 4. Rubén, 5. cal é? Pasta. Pasta. Pois ben a túa palabra, tiñas por aí empatía, que é esa calidade de poñerse no lugar dos demais. E o corazón está formado por dúas cavidades superiores, que son a aurícula dereita e a aurícula esquerda, e por dúas inferiores, que son o ventrículo dereito e o ventrículo esquerdo. E as aurículas son as que reciben o sangue, que inmediatamente pasan aos ventrículos, que son os encargados de expulsalo ao resto do corpo. Son 5 puntos que soben ao marcador de Rubén. 9 novas letras. Rubén. Vogal. I, Consoante. B, Vogal. O, Consoante. C, Vogal. E, Consoante. G, Vogal. E, Consoante. M, Consoante. C, tempo. Rubén, 4. Luís, 5. cal, Ceceo. ceceo. Pois ben, ese xeito de falar, e falando de partes do corpo, tiñas tamén por aí o embigo. Estamos acostumados a escoitar que os excesos da vida moderna provocan colapsos nas arterias e que dan lugar a ataques ao corazón, pero hai un estudo ben curioso que fixo estudos nas momias de hai 3.500 anos, 3.500 anos, e aquí aparecen uns fallos no órgano corazón moi semellantes aos da vida moderna, así que o mellor non é tanto estrés. 5 puntos que soben ao marcador de Luís. 6 números para botar contas. 10, 2, 9, 7, 25, 8. Buscamos o 502. Tempo. Luís. Exacto. Rubén. Exacto. Tamén, a quenda favorece a Luís? Adiante. 2 por 10, 20. 20 por 25, 500. 9 menos 7, 2. 500 menos 2, 502. O que 500 más 2, perdón. Ti tes corazón? Preguntas-me a min? Sí. E ti que pensas? A ver que? Familia de María, Oxe. non vou pegar a orella a ningún lado. O ese non sei. Isto porque hai un estudo que demostrou que o corazón das mulleres é máis forte que o dos homens, responde mellor á cicatrización. Cando había infartos, aos 3 anos, despois de explorar eses pacientes durante ese tempo, vían que elas cicatrizaban antes. Físicamente. Isto quere dicir que cando levan un pau deste sentimental, os homens levámoslo peor. Cicatrizamos máis tarde, elas recuperan antes, debe ser. Non sei se estarei moito de acordo con iso. 9 Ese puntos. 9 puntos que soben ao marcador de Luís. 9 novas letras.